Es por tarde, vamos a salir ahora en manifestación. Vamos a hacer un percorrido por la tea. Vamos a ir a tapar a la punta para finalizar la plaza. Vale. Asunta y el consejo no fue nada, hay que abandonada. ¿Dónde está? No se ve a residencia que quiero ver. ¿Dónde está? Si Asunta y el Consejo no quieren trabajar, queremos un saseo, no queremos un consejo. Queremos un saseo, no queremos un consejo. Queremos un saseo, no queremos un consejo. No nos mires, únete. No nos mires, únete. No nos mires, únete. Queremos un paseo, no queremos un consejo.
hacemos, asunta ya porteño. ¡Asunta el consejo de Fernanda! ¡Ay, qué! Apoya, non todos e todas, ou a maioría. Digo para seguir a letra da canción, porque senón... Sucedeu no ano 2008, hubo entes gran manifestación, e as veciñas conquistamos a tea para disfrute de toda a poboación. Os políticos aproveitaron, prometeron acondicionala. Dende entón, fixeron pouca cousa, dende entón, quedou abandonada. Queremos baños na Etea, tampouco pedimos tanto. Queremos baños na Etea, concello, xa seguen abandonando, vai parecer un cortello, pa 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 pa. Igual para él importan todo as cousas, dinos setos se luces de nadar, din que non puso un bate al castillo, que te somos todos o bloque, os decís igual, todos cantan que jala que se vote. Queremos baños na Etea, tampouco pedimos tanto. Queremos baños na Etea, pra non ir cazar de campo, teñen unha senha a ranchar. Asunta e mailo concello, xa seguen abandonando, vai parecer un cortello. Pa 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 pa. Sen usar están os edificios, aí moitas instalacións. Ao señor presidente da Xunta todo iso importa y un montón. Que se faga hasta unha residencia e se deixen de tanta carallada. Pro PP socorre moita presa, os secos do que está cartallada. Arriba, queremos baños na Etea, tampouco pedimos tanto. Queremos baños na Etea, pra non ir cazar de campo, teñen a sen arranxar. Asunta e mailo concello, xa se ven abandonado, vai parecer un cotello.
corazón realmente que asistir a desoxe aquí, porque estamos no mes de agosto, é un mes complicado, e ademais porque convocar a veciñanza nunca resulta fácil. A xente queixase sempre de como está a tea, de que non hai aseos, pero logo para movilizar, realmente a xente parece que lle costa máis, non? Falar é fácil. Sí, pero hai un pequeno problema. Hai un pequeno problema da cartelería. Que nos quitaron os cartéis en dúas ocasións. Pegámoslos o domingo, a noite do domingo, pegámoslos o martes, e hai alguén que parece que lle molesta aquí no barrio, porque ten que ser veciño, ou veciños ou veciñas de Teix, fans, supoño que do señor alcalde, hai que decirlo así, porque non teño ninguna dúbida, que se adicaron reiteradamente a quitar os cartéis. E eu gostaríame saber que alguén, a ver se si é capaz de identificarlos, porque se o fixera eu ou algún directivo da asociación, seguro que alguén nos miraba. Pero supoño que aquí ninguén o mirou, ou os mirou. Entón, que saibades que hubo xente que reiteradamente pegamos máis de 400 cartéis en dúas ocasións e non los quitaron reiteradamente. E a ver se pode ver, porque pegamos desde aquí, desde a propia tea, a tea calzada se pegou, e podedes ver os restos en algunhas paredes, que hai restos de cartéis verdes, porque se quitaron os da asociación e deixeron os que había atrás, porque pegamos por riba de outros. Entón, imaginadevos, hai xente que lle fai moito dano estas convocatorias, porque razón non nos falta, motivos para mobilizarnos hai, pero hai xente que non quere que os veciños e as veciñas se enteren. Logo había unha veciña da Paradela que me comentaba ao comezo que tamén había que pasar a megafonía. Sí, se poden fazer moitas máis cousas, pero tamén os que estamos na asociación somos veciños e veciñas como a vos, que estamos dedicando o noso tempo libre, non nos paga a asociación, obviamente, ningún directivo é asalariado da asociación, e o facemos con o noso tempo libre. Entón, por tanto, as cousas se poden facer moito mellor, eu reconozco, pero temos limitacións de tempo e de persoas. Entón, por tanto, non nos imos a cansar de reivindicar a ETEA, vamos a volver a convocar movilizacións, tampouco nos vamos a cansar, porque estamos en agosto, a xente tamén quer descansar, disfrutar do bo tempo, do verán, pero a la tía non nos vamos a esquecer, vamos a convocar movilizacións, se non é a finais de agosto, será en setembro, deste tema non nos vamos a esquecer, se non hai por parte da Xunta do Concello, pois que fagan algo, porque coa delegada da Xunta, que se adica únicamente a quitarse fotos nos concertos e ir a festas, como o señor alcalde, que por certo veo aquí o sábado a Carballeira da Guía, e sempre que ven a Teix, vai a Carballeira da Guía, o Parque da Rioxa, é a mellor Carballeira do mundo, é o mellor parque do mundo, logo está todo abandonado, pero ahora non pasa nada. E non se preocupa da ETEA, non se preocupa de colocar unhos aseos. É curioso que hai uns días fun a Samil, e os quioscos que hai en Samil, como estes que temos aquí, todos teñen aseos. E digo máis, na piscina que está ao final de Samil, a piscina infantil, que ten unha representación da Ponte de Rande, ali ao lado hai uns aseos que xa estaban construídos de hai moito tempo. Pero fixeime que a 50 metros hai un quiosco como este que tamén ten aseos. É certo que non están abertos, pero hai aseos en dous sitios repetidos e aquí non temos nin para un. Aquí porque non queren, porque sitio hai para colocar aseos e o que queiran. Entón, polo tanto, aquí unha vez máis a Teix nos teñen marxinados por moito que diga o alcalde que fai moito. Claro que fixo con 60, pero tamén leva 15 anos de alcalde. Se en 15 anos non foi cambiar de mellorar unhas beiras rúas, home, claro que fixo cousas, en 15 anos algo terías que facer. E onte lía tamén a prensa que se vai a gastar 13 millóns de euros en un ascensor, que pode estar ben, non digo que non, pero aquí con menos, con bastante menos se pode gastar e a decentar a ETEA que temos aquí un diamante en bruto e que está abandonado. Hai xente que ven aquí de fora de Teix e de Vigo e cando ven aquí di, que maravilla tedes aquí, pero como está así? Pois está así desde hai 20 anos. Non hai 20 días nin 20 meses, 20 anos. Pero vamos a seguir, grazas a todos e a todas polo vosso esforzo, grazas, adiante.